Bien, pues rematamos, estamos rematando ano 2016, peleando e loitando con moita ilusión, igual que cuando empezamos, e próximo xa, o 2017, retomámolo, que a mí me ilusión ou máis por quitar adiante temas como a Comisión de Investigación do Matadoiro Municipal, que estamos seguros que no 2017 remataremos con ela. Tamén estamos seguros que o Partido Popular nos vai a axudar a que esta comisión se cancele definitivamente.